A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informou na súa última actualización que o número de casos activos de coronavirus en Galicia de 8.275, deles 2.178 son da área da Coruña, 1.457 da de Lugo, 687 da de Ourense, 589 da de Pontevedra, 1.472 da de Vigo, 1.306 da de Santiago e 586 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos, 54 están en unidades de cuidados intensivos, 201 en unidades de hospitalización e 8.020 nos seus domicilios. Por o de agora en Galicia hai un total de 167.418 persoas curadas, rexistrándose 2.564 falecementos. O número de doses de vacina contra COVID-19 administradas é de 4.052.882.